A infancia, por recordar un pouco que as primeiras festas as que empecé a salir aquí íbamos, íbamos andando, a verdad que non tiñamos apenas nin bicicleta e eu aprendí a andar ante un moto que en bicicleta. E a verdad que era unha infancia feliz, dicir, era moi diferente agora. Eu, cos fillos que teño agora, pois penso que interaccionábamos moito máis uns rapaces cos outros, e dependíamos máis uns dos outros, porque non tiñemos outra forma de entretenernos máis que unha pelota, cando había pelota de fútbol. É dicir, eu recordo xugar na escola pois con botellas de plástico, con pinas incluso, e era moi diferente a historia, non? Agora, pois, os pequenos, pois, que as novas tecnologías, a verdade é que pasa moito tempo na casa, teñen moita menos interrelación uns con outros, e é unha cousa que eu boto de menos, non? Porque recordo xa de chaval un pouco maior, pois baixar incluso pa Ponte Nova polos veráns na moto, e estábamos por aquí pois 20 ou 30 rapaces que non gastábamos, tomábamos un café, unha Coca-Cola, pero sí que estábamos de tertulia e falábamos pois de todo, obviamente, non? E pasábamoslo ben, a veces sin gastar moito diñeiro, pero claro, tampouco é verdad que tiñamos uns medios pois como teñen hoxe, pois televisión, ordenadores, móviles.